O vindeiro ano Moraña contará cun campo de fútbol renovado. O Concello e a Xunta colaboran na reforma integral das instalacións de Mirallos, se oficial do Moraña Club de Fútbol, que contará cun orzamento de máis de €500.000. Demoler o que é a zona toda do graderío e a zona da cantina, vai ser un único edificio corrido, vai haber 4 vestiarios, que sempre nos encontrábamos con problemas tamén cando facemos o torneo do Carneiro Espeto ou o torneo tamén internacional que facemos de cadetes, sempre tiñamos que traer unhas casetas. Desta maneira vamos a aproveitar o espacio para facer 4 vestiarios, aparte dunha cafetería acristalada e dunha zona de gimnasio deportiva para os xogadores, para a súa preparación física tamén, que estará á súa disposición. O proxecto contempla actuacións na contorna do campo. De feito, darase resposta a outra demanda deportiva do Concello, a dotación dunha pista de atletismo. Na zona exterior se circundará tamén con unha pista de atletismo, tamén con un espacio que nos queda fora do recinto, pero que vai levar 2-3 calles o ancho que nos dé, para que tamén o noso club de atletismo teña esa oportunidade de entrenar aquí en Moraña e non se teña que desplazar a Cuntis como está facendo ahora mismo. Nesta actuación o Concello conta coa colaboración da Consellería de Medio Ambiente e da Secretaría Xeral para o Deporte. Ambos dirixentes autonómicos destacaron a relevancia que este tipo de actuacións teñen en municipios pequenos como o morañés. É un momento para estar alegres, que xa está o proxecto en marcha, que simplemente queda a parte administrativa de sacalo a concurso e, polo tanto, é unha realidade. Estamos a traballar tamén, como di o Plan Urbe, por mellorar a calidade de vida dos cidadáns, de todos os cidadáns de Galicia, e tamén co deporte pódese conseguir. Este proxecto enmárcase no Plan Urbe posto en marcha pola Xunta no ano 2010. Tamén no seu marco 2016 Moraña recibiu outra chega de case €270.000. Os cartos destináronse á reparación da cuberta do antigo mercado municipal, co obxectivo de darlle novos usos culturais.